Es normal. Y otras experiencias no audiovisual, decías antes de Meniglar. Meniglar fueron 4 años. También se le llegó. Después hicimos bueno, todo Xabarín, la serie, con los 15 episodios, el largometraje. Después participé en pre-proyectos también, ainda con Dreamworks. Se quisiera una primera versión de Starship Troopers que acabó haciéndose en 3D, pero que inicialmente quisiéramos una primera chega así en 2D. Fixe en guións para aquella serie que se facía na TVG. Fixera o guión dan, chamaba sempre me sae a noite da Iguana, que é o título da peli, pero ai, bueno, agora non me sae o título real. E era eso, chamaba, era unha serie que levaba Antón Domago. Era animación? Na TVG, non, era demasiado real, era demasiado de ficción, demasiado real. E bueno, teño eso feito guións. E a experiencia como foi? Porque é ben diferente, non? Si. Que tú de la guión, decir, eu sempre digo que o cómic e o cine son curmanes. Esa identidade a veces tan automática que se establece, non. Os códigos son distintos e hai un momento que se lee como español ou italiano. Todos os españoles pensamos que sabemos falar italiano hasta que chegamos a Italia e a cousa non está tan clara, non? Pero a nivel de guión sí que non hai moita diferencia. Si coñeces as claves técnicas, pues, bueno, a nivel de realización sí, cambia moita cousa. Por exemplo, agora no proxecto no que estou traballando, eu fago edición artística e creación, ¿no?, a nivel visual, pero claro, hai un director de animación, hai un director da película, bueno, o diálogo entre nós ser moi peculiar. Incluso é interesante eses espacios compartidos nos que acaba estableciéndose ademais unha certa loita de egos, non? Todos somos creadores, todos temos o noso punto de vista e, bueno, son discusións entretenidas. A mí me gusta e, na medida do posible, tentarei sempre manterme implicado. Digo tamén, espero non deixar de traballar sin facer algún día un videoxogo. Me parece a linguaxe do século XXI. Sí, eu creo que o videoxogo é o século XXI, o que o cómic e o cine foron o século XX. E na linguaxe nova. A que realmente, de feito que o cómic, nos últimos anos, as novas tecnologías, metímonos nos últimos 12 anos, nunha procura así extraña, pois eso, o cómic interactivo, non sei que, e facíamos tonterías que ao final os de videoxogos estaban facendo e ben. Esa é verdadeiramente a linguaxe multimedia. Os que saben aproveitar todo. Concepto narrativo, imaxe e movimento, música e efectos, etc. E crean algo novo, que non é unha película, que non é un cómic, que non é que tenga capacidade de interacción co espectador, non? E, sí, a mí me gustaría participar. Pero, se me dixeran, bueno, non pode ser. Tens que escoller unha cosa.